solo era medio on. Ahora sí, me escoitas? Isto é o momento inquietante. Listo, comezamos a Asamblea de Mocidade. Sabedes que esta Asamblea ten como obxectivo facer unha presentación das propostas que xa foron avaliadas e validadas pola Oficina Técnica e que son as que están actualmente en proceso de votación. Xa hai algunhas persoas que xa votaron e fixeron a súa elección, pero que as presentemos aquí e que retransmitamos por streaming vai a servir para que outras persoas pois as escoiten de primeira man e as coñezan un pouquiño mellor, non? Entón, creo que ninguén, o sea, estas asambleas presenciais tamén terían unha segunda función, que sería que aquelas persoas que en vez de votar por internet quixeran facelo en urna, pois aquí o facilitaríamos. Creo que non é o caso de ninguén de vos, non? Co cual ese apartado, pois no caso de que non se demande, pois non hai que facelo, evidentemente. Entón, quería explicar antes 4 cousiñas. Unha é que hai un total de 49 propostas a votación, son moitas propostas, máis que na edición pasada e bueno, é moi interesante. A segunda é que as propostas teñen unha ponderación. Esa ponderación foi asignada pola mesa de propostas en base aos criterios aprobados polo regulamento, aprobados no regulamento polo grupo motor, e que en atención a unha serie de características propias das propostas. Aquelas que non teñen ponderación é porque non cumplían esas características, simplemente, vale? Entón, veredes que en algúns casos aparece un guión ou na web non aparece mención a ponderación. E nada máis, unha persoa e un voto e hai que votar 10, 9, 8 como en Eurovisión. Isto xa o sabedes. Si, é o máis fácil de entender. Bueno, entón, pasamos, se vos parece, a presentación. Eu as teño na presentación por orde, entón, se vos parece, por esa mesma orde, se estades presentes as persoas propoñentes, vos dou a palabra e xa pasades a iso, non? A primeira é Festival de Músicas do Mundo e está presente o propoñente que é Luís. Bueno, desde aquí xa. Pois esta proposta trata de unha fin de semana pois realizar unha serie de concertos invitando artistas de outros países que poden estar residindo aquí para darlos a coñecer e ao mesmo tempo, polas tardes, trataríase de realizar como un mercadillo, facer talleres que nos acheguen dunha forma cercana e horizontal a persoas de outras culturas. Por exemplo, podrían facerse xogos populares, talleres de danza ou tamén pois actividades musicais polas tardes e despois no momento do concerto pois desfrutar dunha forma accesible a todo o mundo a ese servizo. Se tedes algunha pregunta que facerlle, pois tamén se pode, así, en canto vos surda calquera cousa. Pasamos á seguinte, que é Deporte para a Integración. Non está o propoñente de Deporte para a Integración, verdad? Bueno, vos comentaría eu así moi brevemente que se trata de facer actividades nos centros de secundaria que traballen un pouco os valores da integración social a través do deporte, campeonatos e cousas de entrenamentos e este estilo. De acordo? Eu non teño tanta alegría como se o fixera quen o propón. O sinto por Luís porque o seguinte é taller de improvisación teatral que tamén fixo el. Bueno, pois neste caso a idea pois é unha proposta moi barata de facer e trataríase pois de facer, por exemplo, en 4 días unha serie de dinámicas de improvisación teatral que creo que son bastante accesibles a todo o mundo e que son bastante divertidas por experiencia personal e que hai moitas modalidades. Entón, sería contactar con un experto e que se realizase a xente que quisese participar, pois xogos, por exemplo, recollendo papeles nos que te din como tes que actuar nunha escena ou representando obxectos ou situacións bizarras, etc. Moi ben, gracias. Sigo, non?
A Compostela das Pedras. Ben, ten propoñente presentando, fantástico. Bueno, boas noites a todos. Antes de nada, eu son Hugo. Eu veño a propoñer isto, que é unha idea que naceu hai moitos anos, porque eu, cando estaba vivindo máis intensamente en Compostela, estaba implicado a nivel asociativo, no? Asociacionismo juvenil. E unha das cousas que máis nos interesaba era a divulgación de información e a utilización do patrimonio que tiñamos en Compostela como un recurso, no? Entón, co tempo, vai deixando eso que chama mocidade, no? Xa pasan os anos, deixa o asociacionismo juvenil, permanece no asociacionismo, pero hai que gañarse a vida, entón eu estou traballando como autónomo. Entón esta proposta non é unha proposta para nada altruista, é unha proposta a nivel empresarial, vale? Eso que quede ben claro. Compostela das Pedras trata de visitas ao casco vello de Compostela, pero baixo o concepto de rutas teatralizadas, vale? Pero con formato sinxelo, porque unha das premisas que temos é que os proxectos non sexan proxectos dun día, sino que teña unha constancia, unha duración, que sexan reproducibles para que unha vez que rematen os cartos dese proxecto, o proxecto sexa autosostible no tempo, non? Entón, estas rutas teatralizadas básense en tres conceptos moi claros. Primeiro, un itinerario simple que sea percorrible en prácticamente 90 minutos e que permita coñecer distintos aspectos da historia de Compostela. Vale, dende os comezos, dende a orixe, o nacemento da cidade, ata o presente. Vale? Outro concepto moi importante é a creación de recursos didácticos, vale? Porque entendemos que unha ruta teatralizada é moi interesante como actividade, pero pode ser algo que pode ser utilizado para traballar antes de realizar a ruta e despois de utilizar a ruta, vale? Sobre todo pensando en centros educativos, pero tamén en grupos, asociacións ou grupos informais. Por eso se plantea unha serie de actividades que se poden facer antes da ruta, vale? De xeito que a xente poida ir á ruta con unha información previa e poda disfrutar máis da actividade, pero tamén para a posteridade da ruta, para que, sobre todo, no caso dos centros educativos, poidan seguir traballando conceptos e utilizar eses recursos despois de facer a actividade. E unha cuestión que nos parece importante é a creación de un tipo de formato tipo webquest, ¿no? É dicir, que existe certa interacción entre a xente que unha vez que fai a ruta e quera seguir realizando actividades poida ter constancia e coñecemento a través do grupo promotor. Esas son as cuestións, digamos, fundamentales de como se estrutura o proxecto. Vale. Non sei. A cuestión importante é propostas de 17 rutas pensando en diferentes tipos de grupos. 1, centros educativos de formación profesional. 2, centros educativos que non sean de formación profesional, pero que abranguen entre 15 e 17 anos. 3, estudiantes Erasmus que están residindo actualmente en Compostela. 4, profesorado de centros educativos. E o quinto é para a corporación municipal, porque pensamos que se carga, non todo o mundo é coñecedor do patrimonio que hai en Compostela e que é mellor que empezar pola propia corporación, ¿no? E por último, para rematar con esta proposta, dicir que nós o que ofrecemos é que se a actividade funciona, hai un compromiso de seguir esta actividade un ano máis, xestionado pola nosa conta, bueno, para que o proxecto sí que se manteña no tempo. Nada máis. Non te quería empezar. Veña, moi ben. Pois, seguimos, verdad? Seguinte, gimnasia mental para todas. Ben, eu quería empezar facéndoos... Está conectado? Non fai falta. Non, que me unha presentación, pero non a quero usar xa. Nada, non pasa nada. Imos ver, podedes levantar a man os que recordedes quen é o autor da Celestina? 1, 2, 3, 4... está descurtidos, Ben. Fuenteovejuna, o autor de Fuenteovejuna? 1, 2, vale. Cantos anos durou exactamente a Guerra dos 100 anos? En que ano empezou a reinar Alfonso X de Castilla? Vale.
De quen era a frase, de que filósofo era a frase cogito ergo sum? Vale. Por que a maioría da xente non recorda, eu tampouco o sabía, eu mirei na Wikipedia antes de entrar e saíno por iso. 116 anos, a guerra dos 100 anos. Non lle chamaron así porque era demasiado largo. Entón, por que a maioría da xente, a inmensa maioría da xente, non coñece esta información se todos a estudiamos no colexio, estudiamos no instituto e quizáis estudiamos na universidade? O cerebro esquece todo o que non utiliza, todo o que non emprega, é dicir, todo o que non lle é útil. Entón, se toda esta información non empregamos, non a utilizamos, non nos é útil, porque o sistema educativo se empeña en metela na nosa cabeza e na cabeza dos nenos. Ben, o sistema educativo actual ven da época da Revolución Industrial e da Ilustración, alá polos séculos XVIII e XIX, e a educación pública obligatoria xurdiu porque se precisaba que a xente tivese uns coñecementos suficientes como para manexar as máquinas que se volveron tan necesarias a partir da Revolución Industrial, pero non tantos como para empregar o pensamento crítico para coñecer o funcionamento de forma profunda da política e da economía. Porque, claro, se a xente do pueblo empeza a empregar o pensamento crítico e empeza a coñecer como funciona a economía e como funciona a política, pode chegar a cuestionar as decisións dos que están arriba, dos que están no poder. E iso, claro, non interesaba, non? Este funcionamento, este sistema, mantense a día de hoxe e ensínanse unha serie de coñecementos, unha serie de información nos colexios, nos institutos, nas universidades, que non sempre que os rapaces e os xóvenes non empregan, non lles é útil para as súas necesidades, atopar un traballo, emprender, etc. Eu traballo como formador e adestrador de habilidades, axuda a xente a adestrar a súa memoria, a súa rapidez mental, a súa concentración, o seu pensamento creativo, a súa automotivación, a súa autoconfianza, inteligencia emocional, é dicir, unha serie de capacidades que están aquí, no noso cerebro. A gimnasia mental é sinxelamente facer exercicio co cerebro igual que se fai exercicio no gimnasio. Dou fe de que hai xente xoven que adestrou comigo e necesitaba aprender, un par de exemplos, non? Necesitaba aprender para unhas oposicións 1000 nomes científicos de animais. Ao principio, cando me chamou, dixo, isto non é posible, a ver se me podes axudar, ensinelle como facelo e 1000, sen ningún problema. Xente tamén con falta de automotivación ou con problemas, barreiras mentais, que non era capaz de atopar un emprego, sair de ali, do adestramento, e ser capaz de atopar un emprego. Por iso digo que a gimnasia mental é algo que dou fe de que funciona, porque é o que me adico profesionalmente, e que pode axudar aos xóvenes. Esta actividade consiste en realizar unha serie de actividades, de conferencias, de charlas, e de dinámicas participativas na que os xóvenes poderán aprender a utilizar o seu cerebro, a utilizar as súas capacidades intelectuais, creativas, emocionais e sociais e contrarrestar todos eses valeiros que deixa o sistema educativo no seu cerebro. Neso consiste, sinceramente. Moitas gracias. Vamos a seguir. Cociñando ideas, da idea a acción. Bueno, pois conto vos moi rápido. Cociñando ideas, da idea de acción, creo que da idea de acción é que máis resume a cousa, non? É dicir, ese momento de que hai un grupo de xente que di, sería guai facer esta cousa, vale, pero hai moita xente que despois dese momento, pois pasou o día e pasou a romería, non? Entón, o que se trata é de coller ideas que a xente se lle ocurre, pensando sobre todo en xente que nunca fixo proxectos, nunca desenvolveu a súa idea, nunca levou unha idea que tiña á práctica, non? Pode ser a nivel totalmente sin ánimo de lucro, como pode ser tamén ánimo, desde un punto de vista tamén empresarial, porque non? Pero nos centramos sobre todo en xente que nunca fixo a súa idea e a converteu nalgo que sexa real, vale? Entón, o que se trata é dunha serie de pequenas formacións, que chamamos petiscos formativos, sobre pequenas cousas pinceladas de temas pois moi concretos, non? Pois xestión de grupos, vale? Como conseguir financiamento? Ben, como conseguir dar visibilidade á túa idea, non? Que a xente saiba que tes unha idea e como esa idea se pode implementar. Logo, hai unha serie de formacións
para que aquelas persoas que sí que teñen un interese real en facer as cousas se podan xuntar, incluso intercambiar ideas, non? De algún xeito levar adiante un proxecto que sexa común. E, finalmente, tamén ter unha especie de seminario de intercambio de experiencias, tendo xente que en outros sitios fixo esas ideas á realidade e tamén, por que non, agardamos que dese grupo haxa xente que leva as súas ideas á práctica. Todo eso para que un pouco exista ese intercambio de ideas. Isto está fundamentado principalmente dentro de proxectos europeos de Erasmus+, Xuventude en Acción, vale? Había unha cousa que se chamaba Iniciativas Juveniles, que era simplemente isto que estou contando, pero que agora pensamos que é mellor traspasar eso e pensar a nivel local de como facelo con xente máis a nivel local sin pensar en xente de outros países, que é moi interesante, pero que é outro tipo de vía de financiamento. E iso resume. Moitas gracias. Bueno, as dúas seguintes creo que non están os propoñentes aquí, non? Unha é xogo de rol en vivo. Me confirmades que non está, non está. Pois entón, vos conto eu, así moi breve, que se trata de facer unha xornada na que os participantes volven á Idade Media galega aquí en Compostela e ten uns talleres previos tanto para preparar ese día como para preparar materiais de decoración da propia cidade bella, non? Ademais, é algo que xa se fixo e que sería unha segunda edición, non? Na web podedes ver fotografías e demais sobre esta actividade, sobre a edición anterior. Seguimos. Pensa como un neno, creo que tampouco... Ah, sí? Ah, perdona. Vale, moi rapidiño. Esta idea xurdiu porque a xente sole dicirme ti eres como un neno, e dixen, pois a mí me vai ben. Entón dixen, pois vamos a facer esta actividade. Xa é algo que está aí dende hai uns aniños, pero non tiven tempo nin ocasión de poñelo en marcha, non? Creo que esta é unha boa oportunidade. É unha proposta que necesita menos inversión que a anterior, porque é sinxelamente un ciclo de conferencias e de charlas. Para que? Para digamos, que os xóvenes recuperen os valores que teñen os nenos, as capacidades que teñen os nenos e que perden ao crecer. Falo de eliminación de, ou nin sequera creación de barreiras mentais, creencias limitantes, medos aprendidos, estrés, todo iso que os nenos non teñen e que ao crecer pois sae máxicamente de algún lado, pois ser capaces de contrarrestar ao mesmo tempo que se potencia o pensamento creativo, a automotivación, toda a enerxía que teñen os nenos. Sinxelamente eso, un ciclo de conferencias e charlas enfocadas de forma práctica, donde os xóvenes que asistan a elas poidan ser capaces de recuperar todos eses valores. Gracias, moi ben. Pois a seguinte tamén temos ao propoñente, non? Festival Culturas en Glute. Espera que te vou a poñer o cartel. Boas. Son Jorge do colectivo Culturas en Gluten. A verdade é a primeira reunión que vim, que ven alguén, a anterior, por circunstancias varias, nadie do colectivo pudo vir. Nos somos unha asociación unha asociación sin ánimo de lucro que busca un doble objetivo. Por unha parte, darlle visibilidade á enfermedade digestiva que a máis persoas afecta no Estado español e no mundo. Por outra parte, acercar un segmento da población ás infraestructuras culturais. Levamos a 3 edicións feitas, 2 en Valencia e unha aquí en Compostela. En Valencia porque parte da xente do colectivo reside ali. Este é o cartel da segunda edición que fixemos aquí en Compostela. Non tivemos apoio público nesa ocasión, en varios espacios privados, intentando espallar a cultura pola cidade, e como moita xente, intentando tirar un pouco de espazos afíns. De cara aos orzamentos participativos, de cara ao festival que nos presentamos, a idea, sí que creemos desde o colectivo, desde a asociación, creemos moito na ciudadanía, na participación cidadá, que esa é unha auténtica democracia real e non a democracia participativa que estamos habituados únicamente a que exista. Representativa. Que dicen? Democracia? Representativa. Ah, bueno, sí, tens toda a razón. Pois mira, que eu como politólogo... Bueno, da igual. Bueno, esto sería a cuarta edición, sería con un concepto diferente, esta vez o festival, serían 5 meses de actividades,
espalladas en total serían 17 actividades, que sería outra vez espallar a cultura. Creemos que a cultura non pode ser só nun territorio, entón a nosa idea é levar as actividades a cabo tanto no Matadoiro Compostela, o espacio cultural autoxestionado que se está comenzando aquí a desenrolar, porque creemos nese tipo de cultura frente ao mausoleo de Gallás, ese aeroporto da cultura sen avións, e nos diferentes centros socioculturais que hai en Compostela. Tanto espallar polo territorio como no que son as diferentes expresións artísticas e culturais. Pois teremos danza, teremos teatro, concertos de música experimental, coloquios, debates. Bueno, non vou citar todos os tipos de expresións, pero eso, intentando que teña moita diversidade. Bueno, por outra parte, sí que queremos, xa nas outras edicións que fixemos, sempre intentamos contar con artistas ou activistas culturais da cidade no que facemos, e aquí tamén, e sobre todo contaremos tamén con xente que se presenta nos orzamentos participativos, porque creemos neste tipo de que a cidadanía pode decidir, entón, pues, vamos a estar por eles, e senón, en todo caso, por xente de aquí que este facendo cultura desde fai tempo, contra co complicado que está. Creo que nada máis, podedes seguir, deixei uns folletos nosos aí na entrada, podedes seguirnos na web, nas nosas redes sociais. Graciñas. Gracias a ti. Pasamos a Eva, sí? O seguinte proxecto chámase Elas tamén pintan. Vale. Pois Elas tamén pintan é un proxecto no que poñemos en valor a cultura urbana, pero hoxe en día a cultura urbana aínda está ligada moito ao mundo masculino, aínda que en realidade non é así, pero a percepción é esa. Queremos poñer en valor as artistas que hai locais, sobre todo en Galicia, que se dedican á creación artística no entorno urbano. Entón, queremos crear unha serie de talleres nos que as artistas, participando coa mocidade, creen obras públicas onde se poida dar valor á creación artística na arte urbana. Entón, os obradoiros teñen unha parte de historia, na que se fará un percorrido histórico da cultura urbana, no que se ensalcen as artistas mulleres, e logo será a parte práctica, na que a mocidade poderase implicar. É un pouco dar tamén ferramentas de empoderamento ás mozas e mozos, non é excluinte. É un pouco así, a grandes rasgos, o que queremos facer. Será en verán, durará 3 meses e iso, é un pouco de que vai. Moitas gracias, Eva. Bueno, veñen dúas que creo que non están os propoñentes. A primeira é o Día do Medio Ambiente, vale? É unha proposta que formula a celebración do Día do Medio Ambiente en colaboración coa Asociación Galega de Apicultura e o IES Rosalía de Castro, non? Entón, vincular o Día do Medio Ambiente a toda unha serie de actividades vinculadas coas abellas. Facer unha casa dos polinizadores, un apiario didáctico, un xardín apícola, etcétera, etcétera. De acordo? Me falta pasión, pero que non a fixen eu. Bueno, a seguinte proposta é o Clube de Xogos de Mesa Estrategia de Rol. Creo que tampouco están os propoñentes, polo tanto, vos contarei que se trataría de facer unhas xuntanzas semanais que sirvan para coñecerse as persoas que lles gusta este tipo de lecer e tamén para quen non o coñeza, que se poidan achegar ao que serían os xogos de rol, de acordo? A través deso, de unhas reunións semanais de poucas horas, periódicas, que se manteñen ao longo dos meses. Bueno, e agora estou contenta porque a seguinte si a presentades vos, verdad? María, non? María. A ver se me aclaro. Bueno, a nosa proposta... es para que... Vale. Vale, se o fago mal me avisan. A nosa proposta son actividades con cans. Nós temos un club de cans de familia que fai, ademais de atender as demandas dos seus socios de educación e de actividades máis ou menos lúdicas, tamén temos un grupo de cans rastreadores e facemos actividades de soporte terapéutico.
Entón, a proposta que se fai é sacar isto do ámbito dos nosos propios socios, facer aulas de educación para o resto dos parques de Santiago, non só no Paxonal, que é onde o Concello nos dá permiso para facelo, senón levar, difundir, divulgar todas as actividades que facemos e invitar a xente a participar. A razón de ser do noso club é propoñer aquí na cidade o sistema de funcionamento de tenencia responsable que funciona no resto de Europa, que os cans que estean civilizados, educados, debidamente saneados, pois teñan acceso a lugares públicos, ao transporte público e demais. Para demostrar que isto é perfectamente posible, que non somos menos parvos que dos Pirineos para arriba, pois facemos outra serie de actividades, non? Como son o soporte terapéutico. É un pouco paradóxico que podes estar toda a mañá nunha guardería cos nenos todo por riba dos cans e os sair para a porta para fora, pois teñen que estar presos, coa boca pechada e todas estas cousas. Bueno, entón trataríase de facer todas estas actividades por toda a cidade. O club é aberto, participa xente de toda clase, condición, edade e circunstancia, é un ente totalmente participativo, no que non hai ninguén excluído, porque a dinámica da tenencia de cans de familia é moi unificadora, non? Temos en común unha parte moi importante nas nosas vidas afectivas, que é a tenencia de cans. Entón, iso fai que no club participen xente, pois eso, de todas as edades e circunstancias. O único que non facemos dentro do club é competir. Non imos nunca a ningún tipo de actividade de competitividade, de competición. Hai xente dentro do club que lle gusta, o fai, pero fora do noso ámbito. Penso que é moi importante remarcar isto, porque vivimos nun mundo no que a competitividade marca sempre todas as actividades que se fan con nenos, con cans e con todo. Bueno, pois nós nunca imos a ninguna actividade que supoña competir, solo participar. Ademais deso, tamén queremos acordarnos de incluir na nosa proposta o resto das propostas e queremos tamén que o resto das propostas entren na nosa página web ou se poñan en contacto con nós, porque vemos neste listado moitas cousas nas que podemos incluirnos, axudarnos e participar. Graciñas. Gracias a ti, María. Moi ben, pois pasamos á seguinte proposta. Creo que non están... Ai, sí! Genial. Xa me estaba preparando. Mira, el mural lo podrías poner. A lo mejor no. Vale, muy bien. Bueno, pues nada, el mural solidario en solidaridad con los niños esclavos nace un poco de una serie de talleres en institutos, en colegios, de jornadas en la calle también, que se vienen celebrando desde hace años en Santiago en torno a las fechas del 16 de abril, que es el Día Mundial contra la Esclavitud Infantil. En torno a ese día, pues lo que se trabaja es un poco las causas de la esclavitud infantil, cómo está conectado la esclavitud infantil, que haya niños trabajando obligados, ¿vale?, en condiciones infrahumanas en otros países y en el nuestro también, de hecho, con el paro también en España y en otros países también, en los mismos países donde se esclaviza a niños. Y es algo que conecta mucho con la juventud, conecta mucho con en los institutos y colegios que vamos, conecta mucho con la gente, porque se sienten parte de alguna forma, parte de las causas, pues consumiendo ropa que tiramos, que en 2 minutos está en desuso y que, bueno, es una rueda que alimenta pues la explotación de niños y de personas en general. Y también porque se sienten pues de la misma edad que esos niños, entonces, bueno, pues en distintas condiciones, ¿no?, de vida. Entonces, bueno, nos parecía interesante. A raíz de eso, alguien que colaboró en todos esos talleres, en todas esas campañas, trabajos, etcétera, pues, y es artista, nos plantea un mural que nos parece chulo, que está en la página web colgado, entonces que podéis ver. Y que, bueno, es una propuesta totalmente sin ánimo de lucro, como veis, y que responde a esto, ¿no? Son 400 €
por eso, porque solamente es para lo que cuesta los sprays y participarían chavales que estuvieran implicados anteriormente en estos trabajos. Solamente eso. Moitas gracias. A seguinte que temos son as aulas de autodefensa para mulleres. Vale, entón, ahora sí. Bueno, do que se trata con estas aulas parten de un grupo autoorganizado de mulleres que empezaron a formarse en técnicas de autodefensa e que buscaron unha facilitadora tanto con coñecementos de estas técnicas como formación de xénero, non? E o que buscan é gañar a confianza, que as mulleres gañemos a confianza nas nosas propias capacidades para afrontar a violencia, non? E un pouco esa actitude pasiva que é a cultura é o que din aquí, parece que nos impón, pois que non se asuma como tal. Está máis escrita e mellor presentada seguramente aí. A seguinte proposta a presentará Eva novamente, o Laboratorio de Creación en Landar. Pois este laboratorio vaise a realizar na entornada rural dos centros socioculturais rurais de Santiago, porque creemos que a creación artística normalmente se dan en entornos urbáns, pois a chegala a mocidade dos entornos rurais nos parece interesante. O Langar consiste en creación efímera de obras artísticas no entorno natural. Entón, o que se fai é recoller propostas e elementos naturais para crear unha obra. Entón, imoslle a enseñar un pouco a historia do Langar, a mocidade, crear unha obra colectiva, sacar recursos naturais e ensinarlles noutro obradoiro a crear unha ilustración a través de digitalización dos elementos naturais. Entón, puxemos a enseñarlles a facer unha ilustración que será exposta no entorno urbán, o sea, traer do entorno rural ao entorno urbán esa creación deles mesmos para que se visibilice e se expoña pois dunha forma digital, a través dunha exposición de murais digitais. É un pouco eso, achegar a creación artística rural ou urbán e darlle esas ferramentas á mocidade do entorno rural. Gracias. Vamos aquí. Ahora hai que parar e diserir un pouquiño, non? Se queredes facer algunha pregunta, sabedes que podedes facela. Pero se non, seguimos, tomamos aire e seguimos. A seguinte que temos son xornadas lúdicas de ocio alternativo. Tes dúas, non? Dúas seguidas para presentar. Son casi tres. Bueno, que tal? Chamo Andrés. Casi interveño cando falaches do clube de rol e o asunto este de Fillos do Trono, porque tamén colaborei, fixemos esas cousas, coñezo o rapaz que organiza. Entón non vou dicir que nos pisamos, pero casi foi un pouquiño, non? Bueno, o asunto, cantos de aquí tedes en caso que xogastes un Trivial ou un Monopoly? Supoño que casi todos, non? Non fai falta que me metedes a man todo. Se agora vos falo dun Catán, un Carcassón, ti molas, ti tamén. Vale, esos son xogos, pasaron unha cousiña moi curiosa aí, hai bastantes anos, que era que a xente viña de Alemania, viña de Francia, e viva a casa dun coñecido, e terminando de comer, decía, veña, saca o Catán que nos botaron a partida. ¿Qué? E dicía, sí, un Catán, que non te de xogos de mesa aquí. Sí, Monopoly, Trivial, la Oca, Parchís. O Catán era, por decir así, un xogo de mesa que se xogaba en toda Europa. O sea, era, por decir así, o Trivial europeo, non? Agora, de un tempo a esta parte, está empezando a chegar todos esos tipos de xogos aquí a España xa fai un tempo, e o amigo Francisco tamén pode garantizar, non? Hai xogos de todo tipo, de xogos dos máis chorras que consisten en tirarse, matarse, a coller un tótem de madeira que hai no medio da mesa, a xogos que tira, dos que eu paso olímpicamente, desos, que te podes tirar 6 horas ou 6 días coa mesa montada, pois o mellor replicando a batalla de Stalingrado. Vale? Ben, aquí ven todo este coñazo, estades pensando. Desde fai moitos anos, hasta o ano pasado, aquí precisamente neste centro, organizábamos tanto xornadas con estes xogos, dos tipos de xogos, non? Agora, por eso vos digo que me pisaba un pouco consuso, porque tamén facíamos xornadas de xogos de rol, xogos de mesa, xogos de estrategia, precisamente para que a xente vira. Traíamos un cubo, un pote de xogos de distintos tipos, se montaban en distintas mesas, incluso algúns creadores locales
creaban xogos, que agora están en próximas publicacións, algúns deles, os probaban. Dicía, oye, ti que tipo de xogos te molan? Oye, pois a mí me mola moito a serie o Walking Dead. Oye, pois mira, tes este xogo que vai de supervivencia de superviventes, perdón a redundancia, nun mundo posapocalíptico de zombies. Vale. Ou se queres máis acción, pois mira, este directamente tes o teu muñequiño con escopeta, tes que reventar cabezas de zombies para chegar ao helicóptero. Hai xogos para todo tipo. O que nos interesaría sería seguir facendo esas xornadas, non? A día de hoxe as estamos facendo a títulos personal e privado, locales privados, claro, co desarrollo que implica o ter que gastar o noso propio tempo, os nosos propios cartos, que facemos tamén encantados, pero claro, tamén temos un límite, non? Temos un límite de horas hasta que podemos estar. Entón, por eso nos gustaría retomar esa actividade aquí. Eso en canto ás xornadas. En canto aos torneos, aquí escupo un pouco para arriba, non? Porque hai moitos destes xogos que son competitivos e se organizan torneos. Estou seguro que, ainda que non sepais de que eso, unha vez oístes falar de torneos de Magic, fijo, non me gusta nada. Determinados xogos teñen un componente competitivo que a nivel torneos, que como son de pago, o sea, a xente que vai participar ten que pagar unha inscripción que se invirte en premios, a xente vai, para o meu gusto, olvidándose que é un xogo. O sea, van o que decimos a cuchillo, van non a pasalo ben, van simplemente, eu paguei 5 euros, 10 euros para vir aquí e teño que marchar por lo menos cun premio de 30. Para nós, eso non é o que debería ser un xogo. Entón, cando aquí organizábamos os torneos, eran torneos completamente gratuitos. Os premios que estaban sufragados, e de feito que non había nin premios, era en plan, oye, pois mira, hai un detalle para cada un, e hai este material en torneo. O sea, máis que un torneo eran xornadas. Vide pasalo ben, o pasamos ben, nos imos a comer todo por os xuntos, e despois o que queda de primeiro, pois toma un papeliño que certifica que eres de primeiro, se queres se marca, pero que era importante era eso, pasalo ben, quitar ese factor económico que é o que fai que se perda todo o factor lúdico do que son os xogos. E entroncando eso, co que propoñía o amigo Suso para os clubes de rol, era porque moitas veces, derivado destas xornadas, a xente se une. En plan, pois claro, sería unha xornada cada 2 meses. Home, para que a mí botar unha partida cada 2 meses faiseme pouco. Pois entón sería eso a unalo para decir, pois nos reunimos, entón podemos reunirnos unha vez a semana, unha vez ao mes, neste espacio, que de feito xa se fixo hai uns aniños, e era, pois eso, unha maravilla, xente que lle gustaba este mundiño, pois podían reunirse, coñecer a máis xente e, bueno, pois deixar de xogar o Catán cos seus primos, que son os únicos que coñecen. Moitas gracias, Andrés. Seguimos. Vistes que presentou dúas, non? Xa pasei unha a outra. Entón, a seguinte son os obradoiros para a mocidade con altas capacidades intelectuais. Non ten moito que explicar porque o título xa o explica todo, vale? Son obradoiros moi específicos para este perfil de persoas que moitas veces se aburren nas actividades máis normalizadas, de acordo? E facer obradoiros. A seguinte é o programa Boas Noites, de Lecer Nocturno para a Xuventude. Non está a asociación, é dunha asociación. Leovos a introdución porque é un programa moi extenso. Sería recuperar o programa Boas Noites desenvolvido hai anos como alternativa lúdica e constructiva ao lecer de consumo, con variedade de actividades espalladas pola cidade nas noites dos venres e sábados, gratuitas para mozas e mozos. O seu desenvolvemento faise efectivo coa colaboración de asociacións, polo que tamén se activa e fortalece o seu traballo e se proxecta o talento da xuventude compostelá. Está ben explicado. Logo, xa, os detalles sobre o tipo de actividades, etc., pois xa son... Listo. Pasamos a Cego por un día. Cego por un día é unha actividade que surdiu do taller de diagnóstico, hai persoas que estivestes nel, no? Do de ideación de propostas aquí nesta mesma sala hai unhas semanas e se materializou na proposta de experimentar o que é ser cego ou ser cega por un día. En concreto, se falaba de facer obradoiros de braille, de movimento con bastón e de uso de ferramentas informáticas cos aplicativos que se utilizan para que se sean accesibles para persoas cegas. De acordo? Seguimos. Clases de iniciación ao skate. Creo que tampouco están os propoñentes, pero son eso, clases de iniciación ao skate. Non ten moita máis ciencia.
Vale, bueno, reivindicaban tamén que sería bo ter unha boa pista de skate para facer esas clases, pero eso iba no capítulo na outra parte dos orzamentos participativos, non? Moi ben, círculos de lectura crítica nos medios. Esta era unha proposta que se disculpou o propoñente porque está enfermo, non pode vir, se non lle gustaría tela presentado. Tamén foi unha persona que estivo aquí nesa asamblea de ideación de propostas e a verdad que consiste tamén no que o seu propio nome indica, non? En facer unha orientación á lectura crítica de todos os medios de comunicación, un pouco sabendo e reflexionando sobre como se filtran as noticias, o sea, que filtros pasan as novas, como son tratadas, etcétera, etcétera. De acordo. Tamén intento ir rápido porque nos quedan propostas. Ai, por fin, aquí descanso. Está a propoñente. Hola. Bueno, eu chamome Tamara, a miña proposta é a danza do vientre como ponte de unión entre culturas e ferramenta de integración social. Vou a facerme un resume da proposta, divídese principalmente en 3 bloques. O primeiro serían cursos regulares que se darían en distintas asociacións, tanto do centro de Compostela como na marxe periférica. Bueno, Verdía, Laraño, todo a marxe de Compostela. Despois, o segundo bloque serían obradoiros específicos estudando un pouquiño as necesidades. Por exemplo, poderíanse facer obradoiros para rapazas que teñen un embarazo durante a adolescencia, por exemplo. Como tratar o embarazo, a maternidade, todo a través da danza do vientre e a recuperación do propio corpo a través da danza. Outro dos obradoiros específicos que propuxen para persoas con problemas de autoestima, depresións, anorexias, bulimias, etcétera, etcétera, etcétera. E despois, a última parte desta proposta sería, o terceiro bloque sería amosar un pouquiño o traballo feito nas aulas durante o curso, cunhas xornadas interculturais, donde aí sí contaríamos cos colectivos inmigrantes que existen na cidade, do mundo árabe e incluso da India, bueno, da parte máis oriental, para amosar un pouco, bueno, pois a súa forma de vida, a súa música, a súa cultura e o traballo que realizan na nosa cidade. Despois tamén había un taller moi específico para nais solteiras que, bueno, moitas veces están moi limitadas á hora de acceder a todo tipo de actividades de ocio, porque, bueno, non poden participar pola atención aos seus fillos, etcétera, etcétera. É unha actividade que se pode compartir cos nenos, con bebés ou bueno, en este caso, cos fillos tamén. E xa como último, a última das propostas sería un festival que se chama Sónica, que sería o primeiro festival que se celebraría en Galicia de Bollywood. Esa actividade xa ten unha data, porque saia ou non saia na proposta vaise celebrar igualmente. Sería o 7 de outubro. E bueno, o que se pretende tamén pois é achegar un pouquiño a esta cultura e dar a coñecer este mundo. Sempre utilizando a danza como unha ferramenta de autoexpresión, de sanación e de vinculación co entorno para xerar unha rede, non? Sobre todo moi centrada na muller, pero que tampouco exclúe os homes, non? Pero, bueno, sí que é unha actividade moi centrada para as mulleres, de todas as edades, en xeral. Bueno, dende os 16 aos 35 abrangaría calqueira tipo de idade. Non sei se tenes algunha pregunta ou me queredes... Pois xa está, gracias. Igual surden despois as preguntas de todo, non? Se non desfallecemos a esas horas. Bueno, seguimos. Vamos alá con as cancelas Primavera Fest. Creo que non está o propoñente. Se propón facer un festival con grupos de música de xente nova de Compostela. O sea, facer como unha especie de festival musical que sirva para que os grupos locais de xente moi nova poidan presentarse e xa está. E facelo nas cancelas nun parque que hai que ten así un medio auditorio. Sería esta a proposta.
bueno, aí propon datas, etcétera, pero bueno. Pétalo 2017 é outra proposta de festival dirixido á mocidade LGTB para dúas cousas. Ten unha parte musical para dar máis presencia e bueno, mostrar nas prazas da zona bella de Compostela pois esta realidade, estes colectivos, e despois tamén se complementaría con obradoiros e charlas. Sería un pouco eso, visibilización en positivo, non? Do que esta realidade. Seguimos. Memoria Viva. Memoria Viva é outra proposta dunha asociación que non está. A idea desta proposta é o diálogo interxeracional e unha serie de técnicas de recuperación da memoria histórica de Compostela, non? Técnicas de historias de vida, entrevistas, etc. Serían talleres nos que a xente entrevistaría a persoas maiores, etc. para reconstruir esa historia. É a memoria viva, non? Se trataría un pouco disto. Ai. Por favor, que chegue unha que poidades presentarvos. No. Bueno, cursos de lingua de signos, esta é unha proposta que xa se fixo, ademais, e que, bueno, se entende ben, non? Son cursos, serían en español, porque sabedes que a lingua de signos é diferente según o idioma de referencia. Tamén é machismo. Non está a persona propoñente, verdad? Pois entón, deixademe un segundo. Aquí está. Tamén é machismo. Se trataría simplemente dunha exposición. Unha exposición na que se mostrasen situacións que son da vida cotiá e que son manifestación de machismo, non? Para, digamos, facer fincapé sobre que esas situacións que temos moi normalizadas non son normais, son machismo. Se entendeu, non? Vale. Seguimos. Bueno, roteiros fotográficos. Esta proposta consiste en aprender fotografía e ao mesmo tempo facer roteiros, digamos, ambientais ou de senderismo. Sería unha combinación desas dúas actividades. Entón, sería organizar ditos roteiros con monitores ou monitoras de fotografía que tamén orientaran sobre a fotografía. Dios. Pasamos a Mes da Cultura Urbana. Non están os propoñentes. Bueno, así vamos máis rápido, tamén é verdad, non? Pero unha pena que non estean, porque lle dan outro punto. Bueno, a idea é facer un mes temático con diferentes actividades, en concreto as disciplinas de breakdance, graffiti, parkour, skate, beatbox, rap, turnablism e personalización de gorras, trucker. Bueno, serían 8 obradoiros, 2 por semana, e entón duraría todo o mes. Sería un pouco esta a proposta. Seguinte, a ver, Diversente, mi madriña. Diversente. Bueno, tamén é outro proxecto de mostra artística, non? Na que se lle daría a oportunidade a mozos e mozas creadoras de mostrar e compartir as súas propostas escénicas, sobre todo as que sexan máis arriscadas e alternativas. Vai un pouco por esta liña, non? Entón, habería concertos, o sea, de bandas, habería un ciclo dedicado a monólogos, contos, hip hop, máis centrado no que sería a voz diversente, non? Logo, talleres e charlas sobre profesionais, dadas por profesionais do eido cultural e artístico, e tamén
un apartado para a produción audiovisual. Campamento urbano juvenil. Que mala pata, non estades aquí. Bueno, é un campamento urbano juvenil. Sería para o mes de agosto, non? Para idades máis ben novas, dentro do rango de idades que estamos falando. E bueno, un campamento urbano. Non ofrecen moita máis información. Serían as actividades diferentes, lúdicas, para as persoas que están nese campamento. Seguinte proposta. Gran xogo de coñecemento histórico pola zona bella de Compostela. Hai propostas que se parecen algo unhas a outras, non? Bueno, sería unha forma de achegarse de forma lúdica á historia da cidade e propoñen que se faga durante o curso escolar, non? En outubro, por exemplo, do ano que ven. Espazos de resistencia. Me gusta. Eu estou caldadísimo. Mira, póñense a presentación. Sí, si queres a pasamos moi rápido, máis que nada, porque hai uns exemplos ao final e para que, bueno, para que se vexa. Bueno, espazos de resistencia, intervencións nos espazos comunitarios, quere falar da importancia que os espazos teñen sobre as persoas e penso que todos estamos aquí de acordo na falta de humanización que moitos dos espazos carecen, sobre todo espazos de uso público, onde se desenvolven actividades durante un longo tempo e onde a xente interactúa entre sí. Pois ben, esta proposta quere reivindicar a responsabilidade social tanto da arquitectura como dos espazos que nos rodean e invitar aos colectivos que os habitan a humanizalos, non? Mediante obradoiros de calquera tipo que serían propostos por eles. O orzamento que nos propoñemos, porque había que propoñer un orzamento, dependerá un pouco da cantidade de espazos solicitados por esos colectivos, digamos, porque o caso sería facer as máximas intervencións, porque creo que hai necesidades en moitos sitios, tanto nas facultades como nos centros de saúde, véxase as áreas pediatrís, bueno. Entón, bueno, para ser breves, nos queríamos mostrar un par de cousas que fixemos, que estábamos tanto no Matadoiro como na Facultade de Educación, que mostran un pouco de que vai isto, non? Que son cousas ínfimas que ás veces non nos damos contas e, por exemplo, simplemente esos stores, por exemplo, na Facultade de Educación están baixados todo o día, cando teñen un ventanal que dá ao oeste, teñen luz todo o día e estudian así, porque hai un motor que teñen as chaves, a secretaría e que non o moven. Entón, simplemente unha acción como levantar isto, pois, bueno, a xente deulle a vida. E despois houve unha reorganización do espazo para facilitar as sinerxias entre a xente e formar un área de descanso e quitar esa estandarización que parece que nos leva a todos. Ás veces agradecemos que haxa unha planta, que o médico teña colgado a foto do seu fillo e o debuxiño e todo isto e penso que hai unha necesidade real de humanizar moitos dos espazos. E aparte, creo que é unha proposta que encaixa con varias das que están aquí e se podería levar a cabo. Nada máis. Bueno, no Matadoiro se propuxo tamén unha reorganización dun espacio residual, non? Que quería aproveitar unha salida ao exterior que teñen mediante obradoiros de xardinería e de reciclaxe de móveis e demais. Entón, bueno, vai un pouco por aí a cousa. Graciñas. Gracias a vos. Vamos alá. Volvemos á presentación. Encontro da cultura xamaicana. Creo que están facendo outra actividade. Bueno, este
Este encontro xa sería a súa segunda edición, porque o ano pasado no piloto de orzamentos participativos foi unha das propostas aprobadas e se realizou este ano. Entón, como tivo moito éxito, participaron máis de 1000 personas, etc., o que formulan é facer unha segunda edición. Seguinte proposta sería de bloque en bloque festival segunda edición. Estamos no mesmo caso do anterior. Foi aprobada nos OPEs de 2000, o sea, en 2015 se aprobaron para gastar en 2016, se realizou e se formula que foi unha boa experiencia. É un festival que se fai en Fontiñas, neste caso, non? Era unha proposta dunha asociación moi dinámica nese barrio. Seguinte, OCOS, obradoiros de comunicación nas organizacións sociais. Son obradoiros pensados para que aquelas colectivos ou entidades ou persoas que teñen máis dificultade para facer oír a súa voz, pois poidan aprender técnicas e cuestións de comunicación que lles faciliten trasladar o seu discurso. Seguinte, Compostela en Barro. Compostela en Barro é unha proposta de lecer e deporte inclusivo para persoas con diversidade funcional e mestura deporte, diversión e solidaridade. Un pouco se trata tamén de facer cuestións de pistas, obstáculos, tipo gincana, aínda que non utilizan esta denominación. Seguinte, rede de voluntarios de rodaxes audiovisuais. Creo que o título explica moi ben do que se trata, non? Que cando haxa rodaxes, pois pode haber persoas que voluntariamente queiran colaborar tanto no que sería a decoración e as cuestións deste estilo como noutras cuestións, non? Se fala de cuestións de logística tamén, etcétera. Se pensa que isto tamén podería promover novas ideas para o desenvolvemento do fomento audiovisual da cidade, non? E vincular a xente ao mundo audiovisual e o potencial que pode ter as rodaxes aquí en Santiago. Ludoteca Juvenil. Pois sería un espacio onde se desenvolverían actividades lúdicas. En concreto, é unha proposta para desenvolver na Asociación Don Bosco. Creo que non estades aquí, non? Non. E sería para desenvolver os sábados polas mañás e os venres polas tardes, non? Facer actividades lúdicas de distinto tipo. Ruta diurna polas vías verdes nos arredores de Santiago. Hai alguén que lle quede algunha por propoñer, por curiosidade? Por saber se teño que ir xa do tirón hasta... bueno, bien, eres a miña esperanza. Moi ben. Pois esta, son roteiros polas vías verdes, facendo tamén cuestións de rastrexo, de preparar pistas, etcétera, etcétera. De acordo? Son actividades ambientais deste carácter. Ciclo de cine ao aire libre. Bueno, sería na zona, se propón que sexa na zona de Vista Alegre, con diferentes días en torno a temáticas diferentes e con actividades de reflexión posteriores á emisión das películas. Seguinte, a proposta esta é unha pregunta. Sabías que os ríos galegos están contaminados de especies exóticas invasoras? Entón, se trata de unha actividade de sensibilización sobre a problemática que incluye folletos, charlas informativas e tamén unha excursión para coñecer sobre o terreo ditas especies. Seguinte, o empoderamento como ferramenta para o desenvolvemento dos nenos. Ai, que te ibas a presentar moitas, ademais. Bueno, moi boas tardes. Vou a ser rápida, breve. Mellor que me fagades preguntas a que eu fale moito. O meu nome é Lorena, pertenzo a unha asociación sen ánimo de lucro que fomenta o deporte adaptado. De que maneira?
Pois o que facemos, xa que temos poucos recursos, é presentar todos os anos Iniciativa Xoven. Presentamos a Iniciativa Xoven no ano 2013, o primeiro ano deronnos Iniciativa Xoven, e a partir de aí presentámoslo todos os anos. Que fixemos? Pois sempre ofrecemos actividades de ocio, deporte, tempo libre e lecer a persoas con diversidade funcional, calquera tipo de diversidade funcional, dende persoas con discapacidade motora ata persoas con discapacidade visual, calquera tipo. Nós intentamos sempre adaptar a actividade ou deporte a esa persoa. Intentamos, deste modo, dar a coñecer o deporte adaptado en Galicia. Sabemos que existe deporte adaptado, pero non hai un coñecemento extensivo sobre o deporte adaptado e, ao mesmo tempo, un dos nosos obxectivos é sensibilizar. De que maneira? Pois, por exemplo, con este proxecto. Este proxecto, algo parecido, presentámoslo este ano a Iniciativa Xoven. O que se pretendía con este proxecto era acercar aos rapaces e ás rapazas ao deporte adaptado e, ao mesmo tempo, dotalos de ferramentas para comunicarse coas persoas con diversidade funcional. De que maneira? O que facíamos é un seminario, un obradoiro, onde lle explicábamos o que é a diversidade funcional, os tipos de diversidade funcional que existen e como podemos comunicarnos coas persoas con diversidade funcional. A partir de aí, empregando sempre a nosa ferramenta, que é o deporte adaptado, o que facemos é deporte adaptado. Que tipos de deporte? Pois este ano eleximos o golbol, non sei se coñecedes o golbol. O golbol é unha modalidade de fútbol, parecido ao fútbol, para persoas con discapacidade visual. O que fan os nenos é, por un momento, sentirse na pel de. É dicir, eu, Lorena, que vexo perfectamente, ainda que teño miopía, voume poñer na pel dunha persoa que ten unha discapacidade visual, é dicir, non vexo nada. E vou a practicar un deporte. Eso que fixemos este ano. Golbol, fixemos slalom, non sei se coñecedes a modalidade de slalom, ven sendo para a discapacidade motora, unha cadeira de rodas, obstáculos. Fixemos tamén colbol. Colbol é un deporte que creo que naceu en Cataluña, non quero falar moito, que se fai para inclusión. É dicir, para que nenos e nenas xoguen xuntos, digámoslo así. Nos fixémolo e adaptámolo á discapacidade auditiva. Compramos uns cascos de obra, os cascos que calquera dos nosos familiares pode utilizar para ir a unha obra, e fixemos que os nenos perderan un tanto por cento de audición. Entón, debían xogar primeiro cunha pelota ao colbol, que ten unhas normas, e logo volvelo a facer, pero simulando que tiña unha perda auditiva. Eso é o que fixamos con estes talleres. Que nos damos de conta? Pois que os nenos quedan sorprendidos. Claro, que é isto? Unha nova modalidade de deporte. Para que sirve isto? E así nos damos de conta que para eles é moi satisfactorio a nivel de autonomía, a nivel de capacidades, a nivel de son capaz, teño este obxectivo, teño esta meta. Entón, para eles era como un reto poder facer eso. E o obxectivo principal, eso sí, era a sensibilización. Poñerse na pel de, e, sobre todo, tamén analizar barreiras. Fixemos un análise de barreiras en algúns colexios, e funcionou, porque os nenos din, claro, por esa porta que hai aí, pois non entra unha cadeira de rodas, claro que non. Entonces, por que o rapaz non pode estar con nós no colexio? Este tipo de barreiras. Sería o proxecto número 1. O número 2, sería para persoas sin discapacidade, sin diversidade funcional. O proxecto número 2 sería unha mirada ao deporte adaptado, é algo parecido, pero ahora sí, dirixido a persoas ou a nenos e nenas con diversidade funcional. O que facemos é unha entrevista previa con eles, unha entrevista son así moi serio, pero coñecémolos, vemos os seus intereses e a partir de aí intentamos buscar talleres e intentamos dotalos das ferramentas necesarias para poder desempeñar ou para poder practicar o deporte que eles queren. O que facemos é unha xornada na cales eles poden practicar diferentes tipos de deportes. Entón, así, facemos un acercamento, e eles levántase a curiosidade e a partir de aí empezamos a traballar con eles no ámbito que eles elixan, ou no deporte que eles elixan. Alguna pregunta? Vale. Este tamén está dirixido a persoas con diversidade funcional, en este caso a mulleres. Moitas veces, no ámbito no que nós traballamos, observamos que cando unha muller ten diversidade funcional, a súa autoestima baixa.
e baixa dunha maneira moito máis forte que se eu tivera un problema. Vale? É dicir, as barreiras son como máis grandes ás veces. Non en todos os casos, pero sí en moitos. Entón, o que pretendemos con este programa é fomentar habilidades, fomentar e instaurar a idea de que eu podo. Simplemente teño que saber como poder. Entón, intentamos potenciar esas habilidades. E como facemos? A través de distintos talleres. De sexualidade, por exemplo, un aspecto que preocupa as mulleres. Vale. A do danza do ventre, por eso me pareceu moi interesante. E con distintos talleres como emprego, bueno, distintos talleres que van dirixidos a eso, a que as mulleres poidan fomentar a súa autonomía. Sí. E o último, que é o proxecto piloto, é un dos maiores que queremos lanzar, supoño que todos coñecedes proxectos que fomentan o emprego. Vale. Pois nós o que queremos é eso, pero dunha maneira un pouco máis, digamos, profunda. Que queremos facer? Queremos buscar empresas, calquera tipo de empresa, danos igual, e queremos buscar persoas que queiran traballar. Eso é a principal motivación. Pero como facemos? De maneira que facemos un acompañamento. É dicir, hai unha empresa e hai uns participantes. Eses participantes van asistir a uns talleres de emprego, a uns talleres de potenciación de habilidades, a uns talleres de fortalezas, quen son, por que estou aquí, a onde quero ir, cales son as miñas fortalezas e as miñas debilidades. É importante sabelo. Entón, o que facemos é eso, que potencian a súa personalidade. Búscase a empresa, esa persoa vai á empresa, faise unha adaptación do posto e, a continuación, faise sempre un seguimento e un acompañamento a ese posto laboral. É dicir, non collemos á persoa e dicimos ti, perfil perfecto para esta empresa, aí te quedas. Non. O que queremos facer é dotar